dúas citas máis para a reflexión. O soño e a revolución están feitos para pactaren, non para se excluíren. Soñar coa revolución non é renunciar a ela, senón facela dobremente e sen reservas mentais. Isto é un texto colectivo dos superrealistas de 1947. E este fragmento xenial de unha carta de Luis Seoane a Isaac Díaz Pardo. Pero isto, a revolución, non o entenden os que soñan só cos seus propios intereses e, no mellor dos casos, non con traballaren co seu povo, senón con planificarenlle o traballo, ficando iles, naturalmente, como sempre, de directores. Convosco, compañeira, Xavier Montero Don Gil, secretario de Formación pro Emprego e Acción Sindical Internacional de Comisións Obreiras. Bo día a todas e a todos. Quero transmitirvos, en primer lugar, un saúdo solidario e de clase da Comisión Executiva do Sindicato Nacional de Comisións Obreiras de Galicia e tamén do seu secretario xeral, que por un motivo persoal non pode estar hoxe aquí convosco, non? Como saben. Bueno, quería empezar dicindo que hoxe é un bo día, de cor gris e verde, o Día Mundial do Medio Ambiente, un día moi galego. Quería tamén decir que me sinto ben aquí, con unha pequena licencia personal, non? Síntome ben, entre amigos de trincheiras, amigos de pancartas, amigos de loitas actuais e amigos de loitas futuras. E amigas, que hai algunhas amigas das que eu bebín ideoloxía, compromiso e as que aspiro a non defraudar, non? En terceiro lugar, creo que corresponde a unha organización sindical dar dúas pinceladas, sen que sea un informe ni nada tan pretencioso. Pero a dura situación social que estamos a vivir, 238.000 parados e paradas en Galicia, 4.300.000 no Estado español, o intento de facerlle pagar aos traballadores e as traballadoras unha crise que non provocaron, con medidas e alternativas que non van a resolver esa crise. Sabedes que temos plantexadas unhas iniciativas de movilización que van ir crecendo de maneira progresiva. Ben, concluiremos nunha folga xeral. Vamos a concluir nunha folga xeral. Nós estamos en ela. Estamos activando non solamente a organización, as mensaxes, a folga do día 8, as posteriores das pensións, a seguinte negociación dos orzamentos que van a vir duros, unha movilización europea que xa ten data do 29 de setembro. Estamos en movilización. En cuarto lugar, quería plantear que estamos nunha crisis importante de legitimidade democrática que, por unha banda, o sistema preconiza con gobernos que actúan en ámbitos locais cando hai entes non democráticos, sin legitimidade democrática, que adoptan decisións que nos importan a todos e nos aplican. Eso
xunto co proceso crecente de globalización, está a provocar problemas moi importantes que fan preciso gobernos da problemática de ámbito local pensando no xeral, non? Entón, o movimento sindical estamos en un momento complicado, estamos sendo atacados duramente, moi duramente, en todos os ámbitos e lugares, desde os asesinatos de Sudamérica a acusacións variadas, non? No primeiro mundo, non? É dicir, o movimento sindical necesita de dar respostas tamén globais. En ese sentido, haberá propostas de reforzamento de institucións internacionais no congreso que en Vancouver vai a celebrar a Central Sindical Internacional durante este mes. O movimento sindical vai a respostar a estas dinámicas durísimas brutais de campañas que se nos están a facer. Vamos a sair delas, sin ninguna dúbida, e vamos a seguir colaborando e aglutinando forzas para que as consecuencias da crise actual e do movimento futuro non vayan a ser pagadas polos traballadores e as traballadoras. Eu quero rematar dicindo que saudamos esta iniciativa, desexo éxito no proceso, en este proceso de refundación da esquerda, unha esquerda que debe estar en movimento. Os traballadores e as traballadoras van a manter o dedo, necesitan delo, en ese proceso nos atoparemos. Ánimo.